Tres concellos de Pontevedra analizan se fusionan nun. O alcalde de Ponte Caldelas propón unir o seu concello co da Lama e con Fornelos de Montes. Di que de momento só quere abrir o debate para que os veciños opinen, pero apunta que antes ou despois o rural ten que acabar xuntando concellos. O alcalde de Ponte Caldelas di que non é unha proposta oficial, só lanzou unha reflexión nas redes sociais, xuntar os concellos para ter mellores servizos. Un exemplo, os centros de saúde. É un pouco absurdo que a día de hoxe teñamos tres centros de saúde mal dotados, podendo ter un centro de saúde bo, con garantías de que teñamos todos os servicios, todos os médicos e incluso a posibilidad de ter unha ambulancia. Eso sí que implicaría ter mellores servicios no rural e que tú queiras vivir na aldea, porque tes un médico cerca. Xuntando Caldelas, a Lama e Fornelos, a entidade nova sumaría case 10.000 habitantes. Podería acceder a mellores servizos e máis financiamento, pero as opinións son diversas. Me parece bien, me parece bien. Non me parece moi ben, porque eu o que vexo é que a na Lama fai falta un centro de salud. Considero que sería demasiado territorio para poderlo gestionar. Só a Lama temos 100 e tantos kilómetros cuadrados. Entonces, gestionar os servicios para min creo que sería algo complicado. É máis barato, desde logo, non. Bueno, que poda ser positiva. Inconvenientes non os vexo, pode ser ao mellor que si queda un concello solo igual é un pouco complicado, pero do resto eu creo que podría funcionar. O debate está aberto, ser en un concello grande ou seguir sendo pequenos.